Enseñar, non digas enseñar. En galego correcto non se pode enseñar nada, porque esa palabra é outro castelanismo. O verbo que tes que empregar é ensinar. Mira que o escoitaches veces. O ensino, os ensinantes, a ensinanza e non a enseñanza. Todo segue o mesmo esquema. En galego temos ensinar e aprender. Pero ollo, porque aprender tamén significa ensinar. A ver como te explico sen tolear. A profesora ensinoulle a lección ao neno, pero tamén é correcto dicir a profesora aprendeulle a lección ao neno. E si, o neno tamén pode aprender a lección. En portugués, por exemplo, aprender non é sinónimo de ensinar, pero ensinar tamén pode significar mostrar ou amosar, tanto dá. O neno ensinoulle as cicatrices ao médico, ou o neno mostroulle ou amosoulle as cicatrices ao médico. Aos teus avós ou aos teus pais seguro que lles ensinaron a palabra enseñar, pero é cousa nosa cambiar ese castelanismo para ensinarlle nós aos nosos fillos nun futuro esa palabra totalmente galega. Dígocho eu.